Hai un rato acaba de dicir que, con todo o esparpajo, que os políticos non poden mentir. No pasado pleno, dixo que ustedes traen todas as nosas moción, cando verdade que teñen votadas todas as maioría das que traemos. Vou a refrescar a memoria. Dicembre 17, moción vetada, moción contra un Concello de Mos a Fomento para auxiliar os trámites para cumplir o mandato do Congreso dos Diputados a solucionar o problema da A55. Marzo 18. Pero que é o que me quere decir que non lle entendín? Vou a decir as mocións que temos nos vetadas. Vetadas? Sí. A mesa de diálogo para o transporte público. Vetadas. Vetadas? Veto. E onde é que minto eu? Que usted dice que trae todas as nosas mocións. Esas mocións non viñeron. Abril de 18, sentencia de la manada, vetada. Maio de 18, fomento, frenar a burla de fomentos mosenses, vetada. Setembro de 18, apoio dos traballadores da Radio e Televisión Galega, tamén vetada. Mire, pare xa a con esa prostitución, lista. vetada. As mocións que non sean de Mos non se van a traer a este pleno. Porque a miña afectan os veciños de Mos. Pois eu digolle que non somos a oposición, a nosa contestación tampouco pode nos gustarlle, pero é noso Claro, traballo. moi ben, pero onde está a mentira? Claro, non, Onde está a a mentira é mentira? decir que ustedes traen todas as mocións. Usted vai decir que todas as mocións que trouxe o PP son todas municipales. Non trouxe ninguna moción No. que non fora municipal? Non. No. Xa lle contestaré. Pois non.